que no mar había moitos golfiños. Pero eu debía ter 7 ou 8 anos. Logo mataron os meus pais. E despois mercoume o fenicio que me vendeu o señor en Roma. Eu vivín en Creta, tamén lembro cousas. Dime, dime. Antes de que te mercase o fenicio, eras libre? Sí, era libre. Meus pais tiñan unha casiña perto de Malia, rodeada por 4 olivos. Cultivábamos tomates e tiñamos algunhas cabras. Ai, unha Arcadia. Mañá mesmo redactarei os documentos e serás libre. Gracias, señor. Pero non sei máis que servir a vostede. Non teño familia. Non sabería que facer con esa liberdade. Disfrutar dela, Roxana, disfrutar dela. E mentre a noite e a alborada disputanse o seu reino, encoméndate a canto ti veches. Acepta. Non deseses outra estela que os días polo amor ennobrecido. Tesouro fundado na memoria de ter vivido así. Luciana, que te pasa? Que tes? O ventre. O meu ventre. Que lle pasa ao teu ventre? Tranquila, Roxana, buscarei a un galeno. Señor, señor. Sí, dime. Voume. Non, non. Non, non digas iso, Roxana, non. Non. A botella. A botella.